Eu son Nos Imos é a nova campaña impulsada dende o Concello de Pontevedra, unha iniciativa que ten por obxectivo promover a autonomía da rapazada á hora de moverse pola cidade. Trasladar a xente nova, que ademais é unha das mellores maneiras de chegar tamén á xente adulta, de cales son eses principios que rexen na mobilidade urbana en Pontevedra e da importancia neste caso, porque se vai a facer moito fincapé niso tamén, da importancia da autonomía dos nenos e das nenas na súa vinculación e nas súas actividades e no seu traslado aos centros de ensino da cidade. A campaña nace como un complemento das charlas de formación que imparte a Policía Local nos colexios da cidade. Desenvolverase en 3 eixos, promovendo a autonomía infantil na casa, na escola e na rúa. Así, ademais das actividades nas aulas e na rúa coa rapazada, con saídas polos arredores dos seus colexios, celebraránse 3 sesións, incluindo as familias. Nas que vamos a traballar as persoas adultas por un lado e coa rapazada por outro. As persoas adultas vamos a facerlle unha cousa super difícil que vai ser quitarlles os móviles e que teñan que moverse pola cidade libremente coa mirada de frente. E a rapazada tamén lle vamos a propoñer unhas probas que van a ser moito máis doadas para eles, por suposto, e tamén que esa outra forma de poder ver a cidade, non? Dentro da responsabilidade que teñen que ter de moverse por ela. Intervencións en pasos de peóns e un gran evento final cunha actividade conxunta cos 3 colexios para gozar do espazo público completan a proposta. A campaña comezará mañá mesmo traballando co alumnado de cuarto de primaria dos centros Froebel, Álvarez Limeses e Vidal Portela. E para ter un gran peche, xa de cara hacia fin de curso, cunha actividade conxunta dos tres centros, que aí onde imos a tomar Pontevedra e o espacio público que nos ofrece a cidade, que o que nos gusta, que nos encanta. Para participar nas 3 actividades familiares é necesario inscribirse. Os interesados poden facelo na web Apúntate do Concello de Pontevedra.